Chamo María Luisa Matarrial, son de Zas, pertenezco á Costa da Morte, son agricultora e me dedico a plantar hortalizas, puerros, cebolas, patatas, repolos, sudías, pimientos e pouco máis. Eu nacín aquí en Zas, criei-me aquí en Zas, unha temporada pequena a Coruña, despois retomei e non me dediquei a isto hasta hai 18 anos. Empezamos, despois incorporouse o fillo e aí seguimos. A min gústame o traballo que estou facendo e me gustaría que continuara. E o que máis valoro é a liberdade do traballo que teño, de vivir ao aire libre e de facer o que me gusta. Estes anos evolucionamos bastante, a mí me gustaría evolucionar un pouco máis en invernaderos, pero veremos se se poderá ou non. Para min, ser proveedora de Gadi supón un orgullo porque é unha empresa gallega. Eu estou contenta co trato que recibo e é unha tranquilidade pois tamén de que plantas e que sabes que se a cosecha vai a ser boa, que vas a ter un sitio para comercializar. Gústame a forma que temos de comercializar con eles. Estou contenta.